Así polo lado, dalle por aí, Martiño, moi ben, por aquí. Ai, é unha cousa larga, profe, hacia Martiño. Unha cebolla. Unha cebolla. Martiño, dá pa aquí que... Unha cebolla. Plantano. Pero igual que naceu aí. Eso leva moitos anos aí, que está moi enterrado. ¿Qué es? Como vai ser un hueso? Non nos asustedes. Como que carne? Hugo! ¿Qué tenemos aquí, Ospi? Mira. ¡Es un hueso de pata! ¡Un hueso de pata! ¡Lo reconozco! Pero é enorme. ¡Lo reconozco en una foto! ¿Seguro? Sí. ¡Yo quería de cavernícola! Dalle aí por mí. Eso estaba moi enterrado, ¿Qué es? Mira o que había no areio. Espera, Martiño, a ver unha foto. Eso debe ser dun amor, polo menos, Luis Antonio. Madre mía. Xa che mire. Bueno, aquí se ouve moita tradición. Eso que é? Un hueso. Ah, un hueso, unha punta de lanza. Mami, ¿puedes ponerle la carretilla? Xuntos, estaban xuntos. Sí. Tes unha idea, que eu tamén tuve unha, a ver se é a mesma. Juntamos todos esos papeles para hacer un periódico entero. Claro, que podíamos facer un jornal aquí de xuntar. Cas cousas que a vos vos interesa contar. Pasou algo importante, xuntar. Home, iso é unha notición, Iso é unha notición digno de sair nun xornal. Profe. Que vos parece se traballamos como reporteros, montamos aquí un xornal? Vamos a montar un xornal, pero para montar un xornal temos que saber como funciona un xornal. Alguén sabe como chega a noticia, o suceso que pasou ata aquí está o xornal? Alguén sabe como acaba aquí recollido? Sí. Unha, vale. Hai que facer fotos, pero quen fai esas fotos? Un calquera que pasa por aí. Os periodistas. Nun xornal traballan periodistas, sí. Os escriben con unhas máquinas especiales.
Hoxe vamos a falar de algo moi importante. Señor paleontólogo, como é o seu nome? É Martiño Erines Muñoz. Que foi o que atoparon? Que foi o que atopaches? Atopamos un hueso que non sei se era de mamut. Era máis ou menos medía máis ou menos este metro. Ou así. Pero primeiro estábamos excavando, pero entonces atopamos el hueso. Pensábamos primero que era un champiñón. Pero yo excavé más y no era un champiñón. Vimos que tenía más o menos una forma alargada. Pero dijo alguien, es una cebolla. No. La encontramos y era el hueso. Empezó a llover y lo metimos. Y después le sacamos unas fotos. ¿Y os puedo enseñar el hueso? Lo que nos ve. Vaya, eso sí que es muy grande, muy gigante. Y es un hueso de bebé. Tenía un poquito de carne que le sobraba. ¿Cuál es el trabajo? Especialista en prehistoria. ¿Qué pasó con que atopaches? ¿Qué pasa con que atopaches? ¿Qué pasó? Estaba muy enterrado. ¿Muy enterrado? Pero ¿qué pasó después de que lo desenterraron? Tiña carne e sangre. Estaba duro ou non estaba duro? Está duro. Sí, está durísimo. Pois... Que máis cosas había polo oso cando pesaba? Pois 5. 5 kilos. 5 kilos. Pois iso é moitísimo. A ver. De que animal será? De que animal pode ser? De un oso cavernario. Bueno, pode ser, pero que un pouco máis grande, señor. ¿Por qué piensa eso? ¿Por qué un oso cavernario? ¿Por qué explica? ¿Por qué un oso cavernario? Porque un mono nunca No se tengo que contar al historiador. ¡Ahí está! ¡Que grande é! É máis grande que a miña boca. Que a túa querida. A miña boca. Como morrería o oso? Pois cunha lanza. E que lle clavou? E que lle clavou? Unha troglodita. Un troglodita? Unha chica ou un chico? Non sei, porque non sabemos. Porque as mamás sempre quedaron a cuidar dos fillos. Señor Hugo, veña por aquí que senón non sei nas noticias. Eu tampouco. Pois
foi un chico. Un chico? Sí, ten que ser un chico porque as chicas, as que as nais, sempre quedaban cuidando fillos, porque, a ver, fillos non quedaban sós descarados. Alguns tiñen que cuidar das aboas, o mellor tiñen que marchar a buscar cousas, a facer o que se pedía. Ou as aboas están dormindo, e son as nais dormindo de todo o mundo. A ver, pois, ese oso, onde atoparon? En Francia ou aquí en Galicia? En Galicia. Vale, pero en que sitio de Galicia? Aquí na escola de Parates. Sí. Yo non la tengo que Nunha tele non se engancha. A ver, que sentiste desa desenterrada? Yo salí corriendo. Alegría, tristeza, furia. Salí al baño. ¿Qué? Debo. Quiero arreglar. O sea, cuando veis no sentí nada de nada. Yo tampoco. Yo también Porque yo salí corriendo. Saliste corriendo